As comunidades de Montes de Pontevedra exixen a implicación da sociedade e administracións para evitar que se produzan situacións como a vaga de lumes da pasada fin de semana. Desbotan ademais a teoría da Fiscalía Superior de Galicia, que abriu dilixencias para determinar a posible existencia dunha trama organizada tras os incendios. A única trama incendiaria que hai son os modelos de xestión, de falta de control, de falta de aplicación de legislación e especies que se atopan que favorecen enormemente a propagación de lumes. Que aparezcan lumes con moitísimos focos se deben a moitas veces características meteorolóxicas do momento puntual, máis as características do ecosistema que hai. Se temos especies pirófitas mal xestionadas, cunha sequía enorme e unha produción de pavesas enorme, favorecen moitos puntos e que pode dar moitas veces a pensar que se están metendo focos por todos lados. Que sí que hai pirómanos, que sí que hai xente con intereses, seguro. Ahora, o de falar de tramas, de falar de organizacións, é o único que é, baixo o noso punto de vista, é unha forma de botar balóns fora e non asumir responsabilidades. Para a Mancomunidade, o que se está a producir en relación cos lumes é unha vergoña. Advirten, ademais, de que a situación podería ser moito peor de non comezar as chuvias. Isto é unha auténtica vergonza que este sucedendo. E unha vez máis volvemos a decir que, por sorte, polas inclemencias meteorolóxicas. Se non chega a haber producido esas choivas que amainaron os lumes cando estaban no seu máximo apoxeo, en vez de durar apenas 24 horas, tivéramos unha semana ou 2 semanas como foi no 2006, que foron continuadas con as circunstancias que favorecían a propagación de lumes, poderíamos estar falando dunha traxedia de magnitudes incalculables. Ante esta situación inciden en que a prevención é fundamental, por iso critican a política forestal da Xunta e as dificultades para acceder ás liñas de axuda. Son este ano a Administración Autonómica desestimou 238 peticións de axuda de comunidades de montes galegas. E se non queremos que arda o monte, pois teremos que facer un traballo de prevención. Non podemos facer un traballo de estar apagando continuamente, apaga. Temos que previr. Cantos mortos vamos ter que poñer enriba da mesa? Vai ter que morrer un día 50 persoas en Vigo? Ou aquí, ao lado de Salcedo, como nos decía ante Fernando, que teñen a maleza hasta casi encima da cidade? Piden, ademais, que os días non borren a rabia que fixo que a cidadanía saíra á rúa para protestar pola vaga de lumes. Que todo aquel pobo que olvida a súa historia está condenado a repetila unha e outra vez. Nós non queremos que pase iso e queremos empezar a ser proactivos. Poden contar con nos a administración, exiximos que conten con nos e exiximos a cidadanía que colabore. Tamén reclaman a Xunta varias medidas como a reforestación da superficie queimada, a retirada do criterio de densidade de poboación na concesión de axudas e a coordinación entre medio rural e patrimonio, entre outras.